ben dis, a perspectiva despois de 4 anos non é a mesma. Dende logo hai un camiño trazado, unhas ideas moi claras de cales son as potencialidades que ten Vila García e despois tamén, por suposto, como todas as cidades, cales son esas debilidades que temos que corregir. Temos un modelo de cidade moi claro, sabemos tamén, temos unha idea moi determinada de cales son as nosas potencialidades económicas como un dos piares máis fortes de Galicia do sector turístico. E temos unha eiva que temos que tratar de corregir, pero non somente Vila García, senón en xeral toda Galicia, toda a nosa comarca, que é unha debilidade industrial que necesitamos ser o suficientemente competitivos ou darlle razóns ás empresas e ás industrias para instalarse no noso territorio, nesa liña. É o reto que temos por diante estes 4 anos para facer accións en colaboracións cos empresarios e as asociacións de civis de Vila García para tratar de conseguir que novas empresas implanten no noso concello. Ben, corresponderíalle contestar a eso as autoridades, a presidenta da autoridade portuaria, pero indudable que o porto de Vila García, que é un porto de interese xeral do Estado, pois é un dos motores económicos, son moitas empresas, moitas familias as que viven do porto, e todo o que lle vaya ben ao porto de Vila García, pois iralle ben aos vilarcians. É certo tamén que moitas veces é complicado, pero non somente na nosa cidade, senón en todas as que temos portos, compaxinar esa integración do porto á cidade, dende o punto de vista da convivencia, do urbanismo, e que moitas veces pode haber desaxustes, que en eso é necesario que as administracións teamos unha colaboración institucional leal. Agora, o porto pois ten que cumplir a súa función, esperemos que acerte, porque será bo para Vila García. Vila García pois é a capital, non quero definirlo así para que ningún alcalde ou outro concello se me cele, pero é certo que por poboación, por servicios, pois é o centro de poboación máis importante de toda a comarca. É certo que todas as Rías Baixas e a comarca de Salnés, en xeral, somos unha potencia turística. Cada un coas súas, como decía antes, debilidades e fortalezas. É dicir, en outros lados, o mellor, pois teñe máis praias das que pode ter Vila García, en outros lados poden ter máis restaurantes dos que pode ter Vila García, pero, ao final, toda a xente que ven a ver o Salnés, creo que unha cita inexcusable é a poboación máis importante. Ademais, que se lle deron moitas razóns estes 4 anos para vir a nosa cidade, se puxeron en marcha eventos tan importantes como el Clas-Clas, como un festival de blues, como agora se vai a recuperar o Atlantifest, como música nas rúas durante casi todo o ano, festival curtas, as revenidas, son moitas as cousas, actividade cultural e inquitade musical que ten a nosa cidade que outras cidades, outras poboacións do entorno non teñen, aínda que teñen moitas razóns. Eu que convido a todo mundo a olvidarnos dos localismos, que veñan a disfrutar das Rías Baixas, que veñan a disfrutar especialmente do Salnés, que vai a ter, en cada sitio vai a descubrir alguna cousa. Ben, dende logo, eu sempre vou a defender pois que unha maior utilización do transporte público, ben sexa por tren, ben sexa por autobús. É certo, tamén entendo a DIF ou a Renfe, pois que o que non poden manterse son estacións de tren que o mellor teñen un pasaxeiro a día, iso non é asumible para as administracións públicas. É moi importante tamén a chegada a alta velocidade ao noso territorio, iso nos vai a colocar nunha zona do noso país que non estábamos o suficientemente ben conectados. E despois eu, como alcalde, o que lle pido, pedinllo varias ocasións á Xunta de Galicia, non somente eu, senón todos os alcaldes da noso contorno, pois é unha mellor conexión polos autobuses entre os nosos concellos, que moitas veces é máis sinxelo chegar de Pontevedra a Madrid que de Vila García ao Grove ou
a Sanxenxo, por exemplo, porque as conexións non son boas. O que non ten tampouco moito sentido é que un rapaz de Sanxenxo, do Grove, que estudie, por exemplo, aquí en Santiago, para coller o tren en Vilagarcía e vir a Santiago sexa necesario que yo veñan a traer nun vehículo privado, porque eso non é sostible, co cual, por exemplo, Vilagarcía un dos retos que ten que conseguir nestes anos é conseguir unha estación intermodal e unhas boas frecuencias entre todos os concellos da comarca. Sigue tendo un peso moi moi importante por unha relación, eu sei que en Santiago pois é a capital de Galicia, que ademais co Camiño de Santiago todo o mundo quere sumarse a Santiago de Compostela, pero é certo que outros concellos pois ao mellor xa temos traballado históricamente unha relación máis natural con Santiago co que poden ter outras poboacións. Vilagarcía de Arousa sempre foi o mar de Compostela, de feito a nosa praia non se chama de casualidade a Compostela, senón era pola xente de Santiago que viña a bañarse a nosa praia. Este ano, xa co veo que ven, o ano que ven, pois vai a ser moi importante, temos que mostrar esa relación natural e para iso xa estamos traballando co Concello de Santiago para facer ver e facer algo especial dese ano que ven, que ademais se cumpren, creo, se non me falla agora a memoria, 90 anos dese nomeamento da praia, así que seguro que facemos algo conxunto. Santiago, a capital de Galicia, dende logo para Vilagarcía, pois ten a importancia que ten para todos os galegos, pero nos ademais unha relación máis histórica e máis natural. Ben, é certo que levo pouco tempo como presidente da FEGAN, dende o 29 de novembro, e todavía me queda moito recorrido e moitas conversas para facerme unha idea mental de todo o mapa de Galicia, da realidade dos diferentes concellos, non é mesmo un concello de 500 habitantes que un de unha vila media como pode ser a Vilagarcía de casi 40.000 habitantes a sete cidades máis grandes. Pero é certo que, aínda que as realidades sexan diferentes, as queixas dos alcaldes ou dos equipos de goberno municipais sempre son as mesmas, que a falla de financiación. Os concellos dependen dos impostos que pagan os nosos veciños e das transferencias que fan as outras administracións, tanto o Estado como a comunidade autónoma. O que queremos é que esas transferencias sexan máis realistas coas competencias que estamos asumindo todos os concellos, que iso non se corresponde. E ademais tamén que deixemos de ser o caixón no que guardan o resto das administracións as competencias que ninguén quere. Xa somos unha administración máis, recoñecida ademais na Constitución e igualdade co Estado, coas comunidades autónomas e coas diputacións provinciais, co cual, nese reparto de fondos, temos que ser, como está traballando tamén a FEN, me consta o presidente da FEN, pois ten que ser un interlocutor máis nese reparto dos fondos, porque os concellos cada vez, como decía, estamos asumindo máis competencias e para dar un servicio público de calidade temos que ter os medios, senón ao final os perxudicados van a ser os nosos veciños. Completamente. Completamente. Cada vez estamos ralentizando máis a administración. É certo que, pois, houve demasiados desmanes por parte de antigos responsables ao frente de administracións que fixeron necesario pois unha maior tutela, que sexamos máis garantistas, pero que non nos podemos pasar a outro extremo. Non podemos ralentizar tanto a administración que ao final non sexamos eficaces. Non hai que... As novas, por exemplo, que é algo do que falamos todos os alcaldes, a nova lei de contratos non pode ser tan estricta que nos, para dar resposta a unha demanda veciñal que supere unha determinada cantidade, nos vayamos a moitos meses de espera, porque ao final os perxudicados somos os cidadáns.